sueñan con la libertad, tejiendo caminos con su voluntad. Moi bo día a todas e a todos, un placer darvos a benvida a esta xornada sobre a muller no mundo da música e que este ano o Concello das Pontes incluiu na súa programación do Día Internacional da Muller. Antes de meternos en materia, eu quería agradecer o gran esforzo do Conservatorio de Música das Pontes, que é o impulsor deste coloquio xunto coa Concellería de Benestar Social, en especial polo traballo neste caso de Juanjo, de Campello e de Ernesto. Graciñas por darme esta oportunidade de moderar esta xornada e por facilitarme tamén entrar no mundo que a verdade eu son totalmente neófita. Nestas últimas semanas puidenme, neste caso, sumerxir un pouquiño máis e coñecer un pouquiño máis como está a situación. Agora sí, entramos en faena, porque ao longo dos vindeiros minutos todas e todos imos ter tempo para conversar e sobre todo para compartir opinións e experiencias propias e alleas sobre o papel deste caso das mulleres no eido da música. E que sempre poñemos a crítica neses teitos de cristal das grandes empresas, do mundo das finanzas, do mundo da política, do mundo do deporte, pero tamén hai sectores nos que o papel das mulleres sempre é secundario e que pasan máis desapercibidas, neste caso, os nosos ollos. Hoxe falamos de música, pero hai moitos máis sectores que merecen unha análise con lupa, e máis agora que en certas democracias os dereitos das mulleres están a retroceder. Lamentablemente, na música, elas non son as habituais a hora de dirixir unha gran orquesta sinfónica, non son as súas obras as que copan os libros de historia, nin son asiduas ao posto de solista principal nunha gran orquesta, e se son, sempre van sufrir un escrutinio, neste caso voraz, no que un pequeno erro, pois sempre vai ser o xeito de titulares, lamentablemente. Por resaltar algún que outro exemplo, en Galicia temos 18 conservatorios profesionais. En tan só 3 temos unha muller como directora. Na propia Orquestra Sinfónica de Galicia, tras máis de 20 anos de historia, a batuta sempre foi cousa de homes. Iso sí, hai que tamén recalcar un papel, neste caso unha directora convidada, contouse con Gloria Isabel Ramos, que, como dicíamos, foi directora convidada, pero o papel de director xeral nunca estivo, neste caso, encabezado por unha muller. Botando unha ollada a multitude de estudos publicados estes últimos anos, por exemplo, temos un de 2023, a Asociación de Mujeres en la Música, e apuntaba iso, que hai tan só 2 anos, tan só 33% dos integrantes das 35 orquestras sinfónicas de España eran mulleres. Unha situación que tamén, neste caso, de risa con respecto á dirección, porque tan só hai 2 batutas femininas en case 40 agrupacións. A verdade é que a presencia das mulleres neste caso é totalmente residual. Seguimos porque tamén grandes expoñentes da música clásica, a Filarmónica de Viena, por exemplo, non admitiu mulleres as súas filas ata finais dos anos 90. E por riba, figuras como, por exemplo, un director tan coñecido como Zubimeta chega a dicir que, isto son palabras textuais, como podía unha muller tocar nunha orquestra que se volvería masculina e que se fose fermosa distraería os seus compañeiros e se fose fea distraería a él. Isto chega a dicir unha muller é portada de xornais, a verdade. Pois estes son tan só algúns exemplos de que fan moi necesario que sexamos críticos co papel das mulleres no mundo da música e que loitemos con todos os recursos posibles para que un gran intérprete, ou sexa polo seu virtuosismo, non polo seu sexo, que precisamente ser muller non sexa un obstáculo. Porque as mulleres tamén precisamos desa oportunidade, dese protagonismo que merecemos, que non se nos deu no pasado, nos libros de historia, pero que sí que podemos ter tanto no presente como no futuro. Así que nada mellor que aproveitar esta conmemoración do Día Internacional da Muller deste 8 de marzo para poñer en valor ese traballo feminino e darlle a visibilidade que neste caso merece. Por suposto, todas e todos vos estades máis que convidados en participar neste debate, nesta pequena entrevista que vamos ter con 4 protagonistas importantísimas da música. Tan só tedes que levantar a man, nos chegamos vos o micro, podedes facer neste caso as vosas aportacións, as vosas preguntas, dar conta das vosas opinións. Agora, sí que sí, hemos dar neste caso a benvida ás 4 protagonistas desta xornada. Todas elas comparten o seu amor pola música, son nadas en distintas décadas, están dedicadas ao sector da música pero en distintos sectores, e con elas imos compartir o que é a súa experiencia persoal e elaborar a súa percepción
de como é o día de hoxe o mundo da música para a muller, como pode ser nun futuro e que é o que temos que facer precisamente para dar lugar a esa igualdade real entre homens e mulleres. Así que, se vos parece neste caso, pois imos dar conta destas 4 convidadas e comezamos. A próxima vez quero mellor casi ter unha tri, é moito máis práctico, non? Pois comezamos neste caso con Margarita Viso Soto. Ela é pianista, editora e docente. Ademais é investigadora, editora, fundadora de Viso Edicións. Adicou toda a súa vida profesional ao mundo da música. Iso tamén lle permitiu lograr o Premio da Crítica de Galicia na sección de música en 2020. Contanos a ver cunha dilatada carreira como docente e que se caracteriza, tal e como, a verdade que isto é un segredo, tal e como me trasladou algún que outro expupil ou expupila que temos por aí de Margarita, o que nos dixo é que destaca sobre todo por ese amor polo que fai e tamén pola capacidade de transmitir esa paixón en cada unha das clases que impartías, Margarita. Aí tes aí un pupilo moi fan tamén. De Margarita coñecemos traballos como o seu estudo sobre Marcia de la Laliz, o de José Valdomir Rodríguez e composicións como Enredo ou Little Sweet. Por certo, un segreguiño, dentro de 2 minutos imos escutar algunha das pezas de Margarita, algún pedaciño dos seus traballos. Tamén, nestes minutos previos, podemos estar a desfrutar neste caso dunha música dunha xove pontesa. Falamos de Sara Moirón. Ela foi alumna do Conservatorio de Música de aquí das Pontes. Clarinetista, pianista, tamén DJ, actualmente estudante de producción musical, ademais de ex-integrante da Escola Superior de Música de Alto Rendemento Venancio Ríos e colaboradora en proxectos musicais como, por exemplo, o da artista Alba Moreno. A nosa terceira convidada da xornada, neste caso, Sofía Oriana Infante, todo un referente no que a composición de música para cine e televisión se refire. En o seu currículo profesional temos recoñecementos como a nominación en 2020 aos Premios Gaudí pola música original da produción Elisa e Marcela ou o premio a mellor banda sonora no Festival de Cine de Fuentes por Souvenir. Sofía conta cun doutorado en Historia da Arte e Musicoloxía pola Universidade de Oviedo, ademais dun máster en composición pola Kingston University de Londres. E aquí nas Pontes tamén é coñecida porque ela foi profesora, neste caso, do Conservatorio de Música no curso 2016-2017. E completa este encontro neste caso Elsa Pidre, exalumna tamén do Conservatorio de Música das Pontes, na Nacionalidade de Piano de Violonchelo. Actualmente Elsa é mestra de violonchelo no Conservatorio Manuel Quiroga de Pontevedra, conta con máster en interpretación en música antiga pola ESMAE de Oporto e cunha dilatada experiencia no ámbito da investigación e da interpretación, o que a levou a formar parte como violonchelo tutti e solista da Orquestra do Norte en Portugal, como violonchelista moderna e xa como violonchelista barroca na Orquestra Barroca de Salamanca e do ensemble Alentamento, e que, por certo, xa tamén imos ter a oportunidade de escoitala para pechar este acto. Benvidas ás 4, graciñas por acompañarnos nesta xornada. E comezamos, se vos parece, neste caso, bueno, eu dicía que, por suposto, a participación está aberta a todos os veciños e veciñas que se queiran interesar por algún tema, que queiran compartir a súa opinión. Eu quería comezar, neste caso, falando sobre como foron os vosos inicios a nivel de aprendizaxe, porque, claro, eu falaba de 4 xeracións diferentes. Margarita, por exemplo, ti cando comezaste a estudiar música, como era aquela situación? Había moitas rapazas, había máis rapaces, a nivel docente había máis homes que mulleres? Bueno, vamos a ver. Eu non teño conciencia de que non me dedicaba a contar tantos rapaces e cantas rapazas había, evidentemente. Ali había rapaces e rapaces, naturalmente, e había profesores e profesoras. Non sei, non estaba eu pensando en facer contas. Nunca te puxeche a pensalo, non? Así como... Ademais, vamos a ver, nos conservatorios sempre houbo mulleres. Sempre houbo mulleres, tanto profesoras como alumnas. E máis, incluso se tiña, porque os estudios de música, os que estaban, digamos, infravalorados, era a profesión musical en sí.
se tiña como unha cousa de segundo rango, non? E as carreiras importantes eran as científicas, as carreiras de universidade ou de humanidades. A música non, non era nin carreira, eso era unha dedicación para xente de vida dubidosa. E todos sabemos, porque todos os que nos dedicamos a isto temos a experiencia de cando che preguntaban ti que estudias? Bueno, pois eu fago piano ou que seña. Ya, pero además pero que estudias? O sea, o piano non era un estudio, non se considera, claro, se ve que ven por ciencia infusa. Entonces, verás, eu non me dedicaba a contabilizar cantas nenas e cantos nenos había, nem cantas profesoras, nem cantos profesores. Eu vía que había xente de todo tipo. Non sei, é que ali o que había que fazer era estudiar e xa está. Pero co paso dos anos diche de conta que mellor aumentaba a cifra de rapazas ou de rapaces e que había máis ou menos paridade? Non sei se co paso do tempo, porque ademais ti tamén te dedicache a docencia. Non, é que vamos a ver, insisto, como a música se tiña como unha cousa de segundo rango, non era unha cousa seria, entonces estaba ben como adorno e le quedaba moi ben a las niñas como adorno. O sea, que era incluso máis femenina que masculina, si acaso. E despois estaban os homens máis ben estaban encaminados a un exercicio máis profesional dentro, digamos, dese submundo social que era a música. Porque esta mitoloxía do director de orquesta repeinado e ali posando diante do, Dios mío, como un deus, non? Que fai así e se hace la luz. Bueno, eso é unha mitoloxía ahora destes últimos tempos, pero antes non era así. Antes a música, insisto, a profesión musical era unha cousa de xente de mal vivir, considerada socialmente de segunda categoría e de vida, digamos, licenciosa ou sospeitosa, polo menos, porque había que ir gañar os cartos nas pachangas, por aí, a facer os bailes, ou nas bandas de música, e, se acaso, as cousas particulares, ou nalgún centro de ensinanza, que non eran centros plenamente recoñecidos pola lei, xa que o ensino da música non era un ensino que estivera catalogado como estivo a partir do ano 92, ca LOCSE, dentro do Sistema Xeral de Ordenación Educativa, a célebre LOCSE, que esa foi unha legislación crucial para o ensino musical. Entonces, isto de se había máis homens, máis mulleres, máis nenos, pois non nos contei. Ali había xente de todo tipo. E non sei se no caso de Sara, por exemplo, que é máis nova, ou Sofía ou Elsa, se vos, en algún momento vos dichedes conta, pero aquí, por exemplo, na miña disciplina na que estudeu, hai máis rapazas que rapaces, ou en disciplinas como... Porque sempre asociamos, por exemplo, instrumentos, percusión, instrumentos que sonan moi fortes, hai máis rapaces que tocan unha batería que unha rapaza. Non sei se a vosotras vos pasou iso, que cando estudiaba despois víades que había máis rapaces neste tipo de disciplinas, máis rapazas noutra. Precisamente, Margarita, na túa década dos 20, nos 20 e 30, cantas compañeras tiñas que foran compositoras? Ou cantas persoas recordas así na década? Non, vamos a ver, os que éramos alumnos desas materias éramos como uns piraos, repiraos, vamos, marcianos, xente moi rara, é que era unha cousa moi curiosa. Non, a única muller era eu. Efectivamente, eu cando estudei composición tamén era das
pouquísimas mulleres que ainda na miña xeración. Sería por algo, porque, vamos a ver, sería por unha cuestión de sentido común. O resto das mulleres tiñan máis sentido común que a mí. Claro, entonces non se metían nesas cousas. Que non van a sitio ningún. Porque onde vas coa composición? A sitio ningún. Entonces, bueno, hai que ser prácticos, non? No meu caso foi algo similar, porque lembro o comentario da miña nai cando me dixen que eu quería ser compositora. E díxome, pa que? Para acabar pidiendo en la calle? Claro. Bueno, pero ao final non foi así, non? E atopamos un lugar de unha maneira, traballando, buscando espazos. Pero eu sí, na miña fase educativa, sí recibín e vivín situacións moi discriminatorias por parte do profesorado, era todo masculino. Claro, de compañeiros tamén. Lembrome unha vez dun que era así un pouco especialito, como se nota que eres mujer por como compones. Ese tipo de comentarios que non ten sentido, porque estaríamos falando que hai diferencias entre composicións masculinas e femeninas. Eu non creo nesa diferenza, non existe para mí. Ademais, as mulleres somos educadas no canon, eu fui educada nun canon compositivo masculino, entón o resultado naturalmente non terá esas fórmulas que aprendemos. Pero sí percibín moita discriminación, é certo que hoxe en día moita menos. Por exemplo, si noto respeto, admiración, pero gustaríame, por exemplo, en espazos como este que tamén houbera presenza masculina, non? Tomamos nota para a próxima vez. Juanjo, apunta por aí, para a próxima vez hai que dar tamén un punto de vista masculino, pero xa os protagonistas sodes vosotras. Sara, por exemplo, ti cando empezaste a estudiar, a ti dirixíronte cada un instrumento concreto? O dixeronche, mira, vai mellor por este lado, que as rapazas vai vos mellor con instrumentos que sonen así máis dolces, non? De feito, creo que meus pais querían que tocase o violín, porque miña irmá iba por aí tamén. E non sei por qué, enamoreime do clarinete. Bueno, falando de rapaces e rapazas, eu creo que tiven sempre máis compañeiras que compañeiros, en xeral, na carreira tamén. E agora non creo que haya tanta diferencia de estes instrumentos son para para nenos ou para nenas. Dende o meu punto de vista e o que eu viví, nunca houve, eu creo, vamos. Elsa, como arrancou a túa carreira musical? A hora de que dixeches dos pais, papá, mamá, quero estudar música, dixeronse, pois a ver en que instrumento te metes, neniña. Sí, no meu caso, a verdade é que a lección do instrumento foi un pouco, non sei, viron en casa que eu estaba aí cun pianiño tocando, porque era o xoguete que tiña, e dixeron, apeteceche estudiar, pero non había, o sea, escollín un instrumento, pois, un pouco sen moitas referencias. O que sí que sinto é o que ela di, que non tiñamos esa conciencia, eu cando empecé a estudiar, non tiña conciencia de seramos máis nenas, máis nenos, que agora sí son moito máis, sí que observo iso, e observo que hai moitísimas máis mulleres na música, en cambio, non nos postos de poder, nen nas xerencias de orquestas, nas direccións de festivais, os programadores continuan a ser maioritariamente homes, cando é verdad que eu sempre tive máis compañeiras, e ainda agora do alumnado que teño, o 90% son nenas, que é claro que ti comentabas, non? De que ainda faltan en esos postos, pero sí que eu hai uns anos non tiña esa conciencia, simplemente non os contaba, evidentemente empecé a estudiar e non era consciente de eso, pero que sí que tamén vexo, como elas din, un cambio moi grande e tamén cada vez hai máis referentes e penso que avanzamos moitísimo de uns anos aquí e que agora mesmo penso que as nenas do futuro, as que empecen a estudar agora, teñen referentes femeninos tamén en moitísimos eidos. Eso é un gran avance e moi importante, claro. Parece moi importante o que apuntas. É que eu non era consciente naquele momento tamén, e que dá a sensación que tamén aí, afortunadamente, fomos mellorando, nos fomos dando conta, non, de que fomos evolucionando como sociedade, que nos damos conta de cousas que antes íamos totalmente normais e que se cadra non eran. Efectivamente. E a nivel de docencia, por exemplo, nos vosos casos concretos,
hai máis homes, hai máis mulleres, as mulleres sempre van destinadas a ensinar certas cousas e os homes outras? Ou iso a día de hoxe afortunadamente non pasa? A ver, eu penso que hai instrumentos como pois, os metais das bandas que habitualmente eran homes os que tocaban a tuba, pero cada vez hai máis mulleres. Penso que tamén hai ese, non sei, esa conciencia de intentar que haxa mulleres en todos os instrumentos, pero efectivamente sí que había instrumentos predominantes para un sexo que para outro. Por exemplo, falabas da Filarmónica de Viena, e precisamente ata 1997 non houve unha muller na orquestra, curiosamente foi unha arpista, porque a arpa é un instrumento pois feminino. Precisamente, probablemente pensasen en ese instrumento, en contratar unha muller por ser un instrumento mayoritariamente feminino. Pero sigo pensando que hai cambio. Agora podemos ver homes e mulleres, pero sí que había uns instrumentos máis, os instrumentos igual máis agudos, a flauta, o violín. Iso podía ter que ver moitísimo con aquela crenza antiga, bueno, que claro, eu dicía ao principio que son totalmente neófita neste tema, pero así botando un gallo, investigando un pouquiño, nese cambio de concepto de que antes a muller era musa e non podía pasar de aí. É dicir, como vai compoñer unha muller? Non ten o talento suficiente, afortunadamente, esa idea vai cambiando, non solamente somos musas. No meu caso, como docente de fundamentos, desde que preparamos ao alumnado para facer as probas, no grado profesional ou superior de composición tal, son escoller unha asignatura que se chama Fundamentos de Composición. Aí tocan un pouco as bases, non, da metodoloxía das formas compositivas e tal. Non é que teña moita experiencia docente aínda, levo 4 ou 5 anos de docencia. De todo o alumnado que escolle esta asignatura e quere facer o superior de composición, a relación está... Preparei unha soa única muller e todo o resto son homes, 6, 7, 8 homes. Para que siga habendo unha gran presencia masculina na materia da composición. E como docente tamén observo moitísimas diferencias na actitude a hora de estudar a materia da armonía e tal, moitísima diferencia entre homes e mulleres. E claro, agora como dixo, xa enfocando a pregunta concreta da muller como musa, como creadora neste sentido, eu creo que por primeira vez estamos vendo moitísimos casos xa de mulleres que saen na superficie, non vemos a variedade de estilos que están producindo e creando música, eso é esperanzador. Falábamos de docencia, bolas catro tedes moitísima experiencia neste tema. A mí tamén hai unha cousa que me chama moitísimo a atención, que tamén, que non sei se vos pasou a vosotras, iso de guiar a muller música, a muller que fai música ao mundo da docencia, como se a composición fora un paso por riba e a docencia, bueno, pois mira, ti és muller, vas te dedicar á docencia que é un pouquiño menos relevante, a composición deixa aos homens, non? Non sei se tedes esa impresión, se afortunadamente iso tamén está cambiando, Margarita, nese tema. Sí. Está cambiando, o sea, a idea de que a muller solamente se podía dedicar á docencia no mundo da música, afortunadamente, vai mudando. Espera, vamos a ver. Está claro que antes a muller, basicamente, a clave está en que a muller non tiña dereito a exercer un traballo cual... Apagar. Déixame este, que con este queda aquí, con este que me escopa. Soy un demonio. ¿Esto está conectado? Sí, eso sí. Vamos a ver. A cuestión é a muller estaba destinada para ser nai esposa, a dedicarse ás tareas do fogar e nada máis. E o home era o que traía o sustento económico á casa, non? Entonces, o home era o que ia fora exercer unha profesión remunerada, un traballo remunerado. A muller traballaba, pero o seu traballo non estaba remunerado económicamente. Aquí hai que ir sempre
O miolo da cuestión é o miolo económico. Se imos aí, imos a encontrar a clave. Entón, a profesión musical a exercían os homes, a exercían a profesión, non quero dicir que as mulleres non fixeran música. A profesión musical a exercían solamente os homes porque eran os que podían gañar os cartos tocando fora no público. Foran mestres de capela, foran músicos de banda, foran o que fose. Entonces, despois había unha rama da profesión musical que era todo referido a música religiosa, xa dixen aos mestres de capela, aos mestres das iglesias, aos músicos das iglesias, e despois estaba a parte militar. Evidentemente, o exército era unha cuestión exclusivamente de homes, e, polo tanto, os músicos militares eran solamente homes. Cales son os instrumentos musicais militares? Os instrumentos da banda, que son os instrumentos de vento e os instrumentos de percusión. Polo tanto, eses instrumentos eran masculinos nese sentido. As mulleres sí facían música na casa, pero con instrumentos que se tocan dentro da casa, que son os instrumentos de teclado, piano, violín, en fin, máis de música de cámara, por así decir. Por eso hai esa relación de instrumentos masculinos e instrumentos femeninos falsamente outorgada en función da orixe do exercicio da profesión musical. A clave é que a muller non podía traballar fora para gañar cartos. Esa é a clave. Afortunadamente iso cambiou co paso do tempo. Sí, claro. Sempre esas tres mulleres que sí que afortunadamente iso foi cambiando. Eu non sei cal é a vosa percepción a día de hoxe, porque falabas o Margarita de que, claro, a muller non podía traballar fora da casa, afortunadamente agora. Non sei se agora mesmo axuda a facilitar iso, que a muller acceda, que sexa mestra, que sexa intérprete, que sexa compositora. Non sei, neste caso, bueno, eu quero, sobre todo, recalcar tamén a opinión de Sara, que é a máis nova de todas, e a que máis nos pode agora mesmo dar así unha perspectiva, como ves ti a situación agora. Ves moitas mulleres ao teu redor? Sí, pero tamén moito home, sobre todo, agora que estou en producción, todo homes, os meus profesores son todo homes, son a única chica na miña clase, nos directos, nos festivais, tocando todos os técnicos de sonido son homes, non hai técnicas de sonido, non hai casi técnicas de luces. Na parte da docencia... Sara, neste caso, a Sofía apuntaba que, claro, ela tivo todo profesores homes, iso, despois, claro, que che influe a hora de compoñes como eles. Pero, bueno, no Conser, eu din clase con Sofía tamén, sí que na carreira tamén tive profesoras, pero maioritariamente homes, e agora no máster tamén todo homes. Es que podría facerlle unha pregunta. Que unha vez... Eu tiña moitas profesoras, pero as cousas van para atrás. Que unha vez, unha situación así anecdótica, que estaba preparando un concerto no Teatro Jofre, eu estaba encargada do cableado, todos, eu levaba os meus micros, levaba todos os setups para facer unha obra nunha peza que levaba electrónica. E o organizador era home, estaba por ali dando voltas, controlando de que todo estivera ben. Cando chegaron os técnicos de son, preguntaronlle a él que necesita a rapaza, tal. El dixo, non, ela é encargada, como eles presupoñeron que eu non sabía como montar un escenario, microfonar, tal. Atopaches algunha situación así similar, non que se dado por feito, que non sabes? Sí, nos concertos, nos festivales, sobre todo, vamos, Alma e máis eu, pues, levamos o piano, o ordenador, o cableado, tal. Normalmente vamos pues, con alguén do sello de Alba, e sempre lle falan a él, en vez de falarme a min, que son a que vou poñer os cables, ou a que vou a tocar, ou falarlle a Alba, que é a que va a cantar. Delegan, estamos as dous diante, pues, a persona acompañante, e, en vez de falarnos a nosotros, dirixense directamente ao jefe. O
que interpretan como el jefe. Claro. Que dá a sensación de que seguimos nesa postura de que as mulleres non somos capaces de mandar. Siguen con esa idea de que non somos capaces de mandar, non somos capaces de dirixir ou de organizar. Iso sí que ainda non cambia, quedanos moito traballo, non? Iso por facer, neste caso. Bueno, se vos parece, vamos a facer un pequeno acto musical, porque temos varias pezas por aí pendentes, porque xa vos anunciaba ao principio que nos poder escoitar a Elsa, nos poder escoitar tamén a obra de Sofía, estivemos escoitando un poquinho tamén o de Sara, que falaremos despois, pero comezamos agora cunha peza, neste caso, de Margarita, é un pedaciño desas Five English Songs, creo que se titula así, esa nosa compañeira, neste caso Sonia, nos pon ese Espera un momento. Contanos, Margarita. Para explicar un pouco a canción. Bueno, a idea é que nos explicaros un poquinho despois, pero sen problema ningún, contanos. Mellor, primeiro. Vale. Vamos a ver, é que isto é que eu quero remarcar, porque é o caso contrario. Vamos a ver, a poesía, as cancións escríbense sobre poesía, non? Digamos, en música unha poesía. Tradicionalmente, os poetas eran homes, xa sabemos. Incluso, por exemplo, da nosa gloriosa tradición literaria da lírica medieval, que eran as cantigas de amigo, é dicir, nesas poesías é unha namorada, unha muller a que fala, pero se sabe que están escritas por homes, non? Entonces, son homes que impostan unha voz poética feminina, escriben unha poesía como se fose unha muller. Entonces, eu quero remarcar que neste caso a poesía Lucy de William Wordsworth, bueno, el fala dunha tal Lucy que morreu, que debía de ser, calculamos, que amante del, e entonces toda a tristeza que sinte pola morte desta muller, non? Pero a mí fíxome gracia que eu escribir eu a música sobre un poema dun home. Eso me fixo moita gracia. Facer o contrario. Sí. Pero en arte, penso que a arte non, nese sentido, non ten que ver o xénero. Creo. Bueno, nada, adiante. Era solamente eso. Poñémola. Despois seguimos debatindo diso do xénero, ese arte ten ou non xénero. Sonia, cando queiras. Thank
Margarita, te apuntabas que, claro, esta peza está escrita, neste caso nunha muller ponlle música a un texto escrito por un home. E non sei se, por exemplo, Sofía, que tamén está moi posta nesto da composición, ti que traballache con directores, con directoras, a hora de que che trasladen un proxecto de que precisa música para un proxecto, é diferente traballar cun director ou cunha directora? Non, cuestión de personalidades, non cuestión de xénero. Porque, por exemplo, ti és autora desa banda sonora da obra de Isabel Coixet, e tamén vamos a escutar dentro un ratiño, un ratiño de Justicia Artificial tamén, dous proxectos diferentes dirixidos por un home, por unha muller, totalmente, o sea, non houve diferencia ninguna de que fora unha muller que che dixera, mira, necesito que me faigas isto para este proxecto. Afortunadamente. De feito, cometí un presuizo con Isabel, un presuizo machista, de verdade, porque dela difúndese, polo menos, eu recibí unha imaxe como de muller altiva, complicada, difícil, non, para que en absoluto. Entón, tive presuizos sobre ela e acabei super encantada, boísima. E os homes cos que traballei non problema, respeto, e xa digo, non se ve ninguna diferencia nese sentido. As que vos dedicados, este caso, á composición, sentides vos un pouquiño máis explotadas que se fosedes un home? É dicir, teño que facelo moitísimo mellor porque sei que un mínimo erro vai implicar que me critiquen moito máis. Sempre se estás, é porque eres muller, porque recibes axudas para que estés aí, por cumplir a se non cuota. estás, é tamén porque eres muller, non vas a estar. Entón, se estás ou non estás, é porque eres muller. Sí, é verdade, a mí gustaría o mesmo pasar coas directoras de orquesta, non? O sea, tamén terán dereito a ser malas, como levamos, eu que fui música de orquesta, e traguei con directores que, Dios mío, pois agora, como dirixo unha orquesta a unha muller, nada que faga que xa está aí por ser muller, pois non, o mellor tamén, o sea, isto será normal cando haxa mulleres malas dirixindo e xa está, porque parece que hai que ser 100.000 veces mellor para demostrar que estás aí porque o mereces. E tampouco ten por que ser así, non? Al final, o sea, nun mundo ocupado sobre todo por homes, pois haberá de todo, non só é a excelencia. Imagino que non ido este peso mesmo. Por que hai tan poucas mulleres que se encargan de dirixir unha orquestra? Por que hai tan poucos referentes? Que pasa aí? O tema maternidade pode ter algo que ver? Pregúntalle as orquestas. Os xerentes das orquestas. Non, eu non che podo responder a esa pregunta. Claro, vamos a ver, é como isto cando falabas antes da Sinfónica de Viena, pois pregúntalle a eles, que quen ten que responder esa pregunta son eles. Claro, pero eles son os responsables. Se non dan oportunidades ás mulleres, faltan referentes femininas, co Pois cal as estudiantes non van querer... Dillo a eles. Non se van querer dedicar a isto, se non teñen unha muller polo menos como expoñente que os diga, pois mira... Claro, pero que non... Bueno, quen ten que responder é o responsable. Aquí hai alguén que seña responsable dunha orquesta sinfónica. Hai alguén presente, responsable dunha orquesta sinfónica. Porque ten que cantar aquí la postalilla. Pero este tema tamén se pode extrapolar a outros mundos da música, porque, por exemplo, direccións de conservatorios, a maioría homes, tiñen neste caso Margarita, que te encargache neste caso da presidencia da Asociación de Compositores Galegos, cantas mulleres hai aí, cantos homes hai? Bueno, da Asociación Galega non sei porque non pertenzo ahora nese momento. Neste momento non, xa non estou na asociación. Creo que Sofía sigues, non? Sí. Sofía sigue, tamén non hai moitas mulleres aí. Non sei. Ahora Sofía. Margarita menos. Cantas todas agora, pero por aí. Pero esa falta de referentes, a verdade que hai que lutar contra ela, non? Probablemente a falta de referentes sexa o principal problema. Eu imagino unha nena que empeza a estudar e non ve dende pequena pois que dirixir unha orquesta tamén pode ser para mí. Automáticamente pois acomodarase a facer uns papéis onde si teña máis referentes femininos. O mesmo pasa pois en postos de directivos, de inspeccións, de un montón de eidos ocupados por homes. Penso que haxa referentes femininos en todos os ámbitos será un gran avance para que as novas xeracións
consideren que tamén poden desempeñar ese rol. Falábamos desa falta de referentes femininos, pero claro, outro obstáculo que eu, ao mellor, teño descoñecemento. Tema maternidade. Pode xogar tamén en contra, non? A conciliación é bastante complicada. Eu son nai de unha nena moi pequena e levo os seus 8 anos intentando non renunciar nin a ser nai, nin a ser esa violonchelista. Estáme costando moito e a veces co sacrificio de teño que ir porque tamén é importante para ti que vexas que papá traballa e mamá traballa. Pareceme super importante e moitísimas veces sí que no ambiente pois, familiar ou de amistades sí que se deu por suposto que, o sea, cando me quedei embarazada, por exemplo, bueno, agora pois terás que deixar algo de sempre. Curiosamente agora que voltamos a España, que non vivíamos aquí, é a miña parella que renunciou a cousas para cuidar. A reacción das persoas a que el renunciar a cousas foi moi diferente a cando, pero moitísimo. E ainda agora lle preguntan, pero tens que volverás á orquestra na que traballabas, coa preocupación de como ti vas a deixar de traballar. E cando eu renunciei á orquestra na que estaba, porque tamén quería estar presente e preferí optar por outros proxectos que tiña nese momento, ninguén cuestionou en absoluto, ao contrario, bueno, normal, agora coa nena pequena, teño aínda que loita cando me vou unha semana, pois vou a traballar por orquestra de non sei onde, marcho, e deixas a nena sola, sí, queda co pai, de verdad que me custa, porque de verdad que me doi moitísimo como nai irme, pero digo, no fondo sei que con isto lle estou ensinando que ela está vendo un referente e confío en que esa sexa a boa decisión, porque de verdad que socialmente sí que estou moito máis cuestionada do que vexo que está a miña parella, non? As que non tedes nenos, non tedes nenas, ustedes sí que tedes idea de telos no futuro, como vedes a situación? Eu sei que Sara moi nova ainda, non se plantexa. Pero credes que ainda así a maternidade pode ser un problema? Porque eu penso, xa non nunha directora na orquesta, senón nunha componente ou nunha solista, traballar nunha orquesta implica moitísimas horas ao día, unhas horas que están moi pautadas, a ti se che enfermo un neno ou unha nena. Claro, eu non sei se iso tamén bota moito para atrás a xente que se encarga de formar unha orquesta e dicir, bueno, pois, entre un home e unha muller, ainda que el sexa un pouquiño menos bon, vámonos decantar por el porque sabemos que non se nos vai quedar embarazados, non ten nenos os que cuidar, se a súa nai se pode enfermar non lle toca, temos por ali unha presión. Elena, un momentiño, primeiro opinen elas e despois pasamos o micro a Elena, se nos parece. Eu non quero ser nai, así que... É función, non? Aunque quixero tampouco podería, non teño tamén. Elsa, non sei se no teu caso que participaxe moitas orquestas tiveche ese problema, que a mellor o tema de que como vai ser mamá, pues... A ver, precisamente eu deixei a orquesta cando fui nai. A ver, creo, ou igual é que o digo para mí, para convencerme, non só foi por iso, eu tiña outras razóns atrás que me levaron a decir este o momento de deixalo, porque no momento que la naceu entendín que as cousas que fixera, que lle quitara a ela, tiñan que ser de calidade e non só traballar por diñeiro, digamos, non? E porque nós vemos as nosas decisións como unha familia. Bueno, no noso caso vivíamos en Portugal, non tiñamos apoio familiar, que é super necesario, porque realmente conciliar certos traballos é moi difícil, non? Por exemplo, traballar en unha orquestra sinfónica, claro, unha semana, o sea, é complicado, sínteste como moi parte dese engranaxe, non é tan fácil igual como en outros traballos. Bueno, esta semana non estou, eu estaba ademais de principal de chelos, o sea, é como esta semana se me vou, se está enferma e marcho mañán, ten un marrón considerable o meu compañeiro, bueno, moitas cousas que, bueno, ao final decidín deixar a orquestra. A ver, sí, o sea, é complicado conciliar, o sea, ao final penso que as nais ainda lles toca renunciar a moito máis que os pais probablemente, non? Por esta cousa tamén que tes os nenos, non sei. Pero, por exemplo, claro, eu falo da maternidade, pero se ti é solista xunto con outro compañeiro, o teu compañeiro, non queira, mañá ten un accidente e bota
6 meses de baixa polo que seña, ese tipo de baixa non se vai, é dicir, non se mide co mesmo baremo unha baixa por maternidade que unha baixa por un accidente, por exemplo, o sea, a situación xa tamén deixa esa orquesta un pouco colgada, pero tamén pode pasar, non? En cambio, eles non están tan escrutados, non se critica tanto. Eu a verdade non sei nos procesos de selección se pensa niso, probablemente si este presente, ainda que sexa inconscientemente, a hora de contratar unha muller, porque é verdad que continúan os postos de responsabilidades en moitas mulleres, probablemente eso este aí, sexa unha das razóns. O sea, eu eso no meu caso, como despois o resto de traballos, sí que se me respeitaron as baixas de maternidade, pois non o sentín así. Sí que sentín como o xuizo da sociedade, incluso por ben, pero a hora de cuestionar as súas decisións, sí que noto moita diferencia entre como se me cuestiona a mí, como nai, que a miña parella como pai, non? Eso sí. Pois os parece, Elena? Bueno, non foi falta irse moi longe para o tema este da conciliación e da maternidade. Eu traballo aquí no conservatorio, somos 3 profesoras, 11 profesores, non? Mais ou menos, por aí. Eu traballo pola tarde, dou clase nun conservatorio, é o meu horario normal, xa o sabía cando decidí dedicarme a isto. E moitas veces, pois, por exemplo, a semana pasada, ou fai dúas que foi en Troido, eu fui o mércores, que non había clase, con meu neno a piscina, e as outras nais miraronme raro porque non me coñecían, porque sempre va co seu pai. Entón, nós ao final renunciamos a moitas cousas, aínda que non o pareza, sabedes? Porque eu me perdo moitas cousas por traballar pola tarde, pero encántame o meu traballo, non estou disposta a deixalo. Pero gracias a Dios tamén hai homes que agora xa se dedican a isto e estamos moito máis igualitarios. Quería facer, no tema da elección dos instrumentos, das mulleres, dos homes, eu empecé as miñas andanzas musicais nunha rondalla. Había un home, un chico, que tocaba o violín, eu decidí que quería tocar o violín. Antes non era como, son da quinta de Elsa, máis ou menos, non era como agora os nenos teñen iniciación musical, coñecen instrumentos, e o día que van a elixir saben o que hai, ou como sonan, nós non tivemos esa oportunidade, non existía iso. Recordo que eu, quería tocar o violín, e cheguei a miña nai ao conservatorio a facer a matrícula e non había plaza de violín. Entón, o xefe de estudos, que é o home, máis está aquí, que era Juan Durán, díxome que tocara o violonchelo. Claro, porque, era o que había, non había outra cousa, díxome, empieza con el violonchelo, entón, eu son moi cabezona e lle dixen que non. Ao final, conseguí tocar o violín e conseguí ser profe de violín, non? Pero que esa diferencia, ao final, na época nosa, na de esa niña, non era tanto de si eso me tocas esto, si es muller, tocas o que hai, e punto, sabes? Que non había outra maneira de elixir. Gracias a Dios, hoxe, coñecen todos os instrumentos e, moitas veces se elixen un e se equivocan e aínda teñen a oportunidade de cambiar, que antes tampouco a tiñamos, pero, penso que sí que avanzamos en moitas cousas, gracias a Dios. E aínda queda moito por avanzar no sector da composición, a música electrónica, todas estas cousas, pero que hai que apuntar un pouco de luz que sí que hemos evolucionado moito. Falamos dese aspecto da maternidade. Sí? Sí. Que non estaba moi atento ao principio, recoñece hasta que escoiteo, o sea, que non... Non había plaza de violín. Sí. Pero quero comentar eso, claro. Un dato histórico. Cando tive responsabilidades da xestión do conservatorio, que foi no ano 89, a partir do ano 89, en Coruña, nese momento, ademais había un estudo de principios dos anos 90 que era o 50% de todos os conservatorios españoles. O 50% eran alumnos de piano e de guitarra, e concretamente, que recordo de memoria, o 42% eran alumnos de piano, o 8% de guitarra e o 50% restante de los outros. Entón, como decía antes Margarita, con plantación de alox, había que aumentar todas as especialidades.
comprar o piano a outro sigo moito, non había plazas de piano. E había que fomentar, claro, as que non querían, os rancheros, as tubas, que foi cando moitas rapazas empezaron a tocar o trombón, a trompeta, a tuba e tal, que era unha cousa sorprendente. Recordo que, bueno, non había conciencia que hai iso, sí, non pasa nada, unha rapaza toca a tuba e naquel momento houve que cortar todo aquilo, sinto moito, No, pero son profe de violín, non te preocupes, conseguir igual. Falábamos da maternidade, pero non sei se no caso das mulleres na música, sobre todo como directoras, que vale, é poucas, ou como solistas, hai edadismo, hai, aparte, é dicir, hai as solistas nunha orquesta teñen que ser rapazas máis ou menos novas, a medida que vai pasando os anos, van pasando a segunda fila, ou iso non pasa? O de cumpriron as características físicas que mellor un home non se lles exixe. Non. Eso pregunta unhas orquestas. Sí, non, a próxima, é que vamos ter que traer un director de orquesta para a próxima, claro. Dices que facer aquí unha xuntanza de responsables das orquestas. Sí, eu creo que... Tes moitas preocupacións que as orquestas que eu comparto. Claro, Sí, como son esas ideas que nos estás aparecen así a gran escala. Claro, e eu como é como se me preguntas polo meu veciño, porque meu veciño fai isto, fai outro, pois pregúntalle a él. Claro. Pero eso se ve claro Mira, polo que vedes vosotras. Vamos a ver, eu aquí quería facer un break, porque necesitamos, hai que facer unha mención, romper unha lanza a favor dos alumnos, e cando digo alumnos, no plural, no momento, na lingua, inclúe xénero femenino, masculino, neutro e o que haxa. Entonces, cando os alumnos de música, hai que romper unha lanza a favor deles e das súas familias, porque son auténticos heróis. Vamos a ver, o sacrificio que supón o exercicio musical empeza xa dende nenos, van entrenados. Os 8 anos entran no conservatorio, entonces van ao colexio pola mañá e o conservatorio pola tarde. E así, dende os 8 anos ata que rematan, non sei, 10, 14, non sei cantos anos son, xa non me perdo a conta. E así. E iso non é posible se non hai detrás uns pais, pai e nai, que están apoiando continuamente a eses fillos, fillas, que os traen, que os levan, que... Vamos a ver, eu sempre conto unha imaxe como outra calqueira. Facemos no Conservatorio en Coruña un concerto benéfico que se facía no teatro. Entonces, para o concerto benéfico que actuaban moitísimos alumnos, se era, non sei, ás 8 da tarde o concerto, rigurosamente os alumnos estaban citados a partir das 4 da tarde para realizar un ensayo acústico, este grupo primeiro, logo este, en fin, rigurosamente. Entonces, os pais de conservatorio, que eso é, vamos, eso é a santidade xa en terra, xa teñen gañado o ceo. Os pais de conservatorio son uns señores e señoras que chegan ás 3:30 ca comida aquí, con neno pillado deprisa, co violonchelo no coche, meten o coche no parking, porque claro, non hai maneira de aparcar. O parking, prepárate, porque cando quites o coche ás 11 da noite, o pasturral que vas ter que pagar por ter aparcado o coche ali. Isto, ás 4 da tarde, levan o neno ou a nena o ensayo, despois a merenda, en fin, non sei. Cando chega ao concerto, eses pais pagan a entrada, porque como é un concerto benéfico, hai que pagar. E despois, cando remata, recollen os seus fillos e os levan para casa, darles a cea, acostalos, en fin. E ese sacrificio tan grande que realizan pais e alumnos de conservatorio, hai que telo moi en conta sempre
van educados así, é que é diferente que outros nenos, non sei, é moi diferente. Isto temos que terlo sempre moi presente, se sean nenos ou nenas. O sacrificio ao que están sometidos de sempre. Nada máis. Ese é o valor que tedes as docentes tamén, darlles conta dese capacidade de sacrificio que despois a quen se quere dedicar a toda a música, pois tamén ten que tirar dese sacrificio, porque te apuntabas ao principio, Margarita, que cando ti comezache nisto, pois o de ser músico era casi non tomada a broma, pero claro, ten moitísimo traballo detrás, dende ben pequeninos, claro. Sí, pero que agora, eu sei porque me lo teñen comentado xente máis nova, a que estudias? Diz música. Ya, sí, pero que estudias? Estudio música. Parece pouco. Claro, é que vamos. Encima, é que é como, se non sei... Falta a valoración real. A valoración real de eso. E eso, saben o ben os pais, os avós, porque claro, despois ven o personal sustituto, que son os avós, cando sai e están a tiro, porque se pasaba a ti que non nos tiñas a disposición, te aguantabas. Benditos avós, benditos avós. Entonces aí hai digamos, un sistema de soporte, ter un staff para que os nenos e as nenas estas podan estudar. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Sí, esa parte. Bueno, facemos un pequeno descansiño musical e nos escoitar unha obra, neste caso de Sofía, é un pedaciño dunha banda sonora de Justicia Artificial, non sei se nos queres apuntar algo deso. Bueno, aquí un vídeo promocional que fixeron no que participa tamén Juanjo, que grabou o chelo, unha banda sonora para chelo, piano, electrónica. E aquí sí que é curioso tamén un estereotipo que temos no mundo da composición, que se te dedicas a composición audiovisual, eres menos, non? Hai unha especie de prexuizo, eu como me digo as dúas cousas, aos dous campos, unha composición, digamos, moi entrecomilladamente máis académica e outra audiovisual. Isto marca un cadradiño moi pequeno do que é a miña produción musical, entón é algo un pouco máis comercial, máis accesible para o público xeral. E logo temos tamén outras facetas das composicións que son máis para un público menor. Entón, eu penso que o que dicía Margarita desa consideración que eu recibo moitísimas veces tamén nos comentarios é que un FP, música, a ver, eu penso que se debe a que a xente non entende, non? Todos os esforzos que comentaches, que non entenden a música, creen que non sirve para algo, entón, como non ten unha utilidade funcional como ser mecánico, a xente xa menospreza o valor da música, non? Que é outro moitísimo máis alto, pero a xente non entende, entón, quizás por eso o descoñecen é ignorancia. E tamén cambia porque accedemos moi rápido a ela. Porque claro. Afortunadamente agora mesmo, é dicir, queres escutar calquer canción do que seña, e como lle das a un play e non te supón ningún traballo, e dicir, bueno, pues isto debe ser facer fácil. E como hai 40.000 programas por aí, e que todo o mundo sen ninguna base formativa pode facer unha canción. Ese é un debate claro, máis moi amplio, sí, eso xa é para outra charla, porque eso é un debate... Sí, aí podemos outra hora aquí. Escoitamos un pouquinho de Justicia Artificial, se parece? La música de Justicia Artificial es de carácter textural, atmosférico, extensa y dulce al mismo tiempo. Buscamos jugar con la polarización de lo frío en lo artificial y lo cálido en lo humano, tratando de encontrar la síntesis de estos opuestos a lo largo de la evolución de la trama musical, ajustándonos por supuesto a cada momento. Los instrumentos acústicos que intervienen en esta banda sonora son el piano y el violonchelo. Por otro lado, la electrónica también forma parte de este juego tímbrico, evocando aspectos más importantes del film, como el mar. También personaliza aquel aspecto más frío, atente, a través de una melodía o leitmotiv que remarca momentos
televisivos, aunque también da unión a esos instrumentos acústicos. Así que el argumento avanza y nos acercamos al final. La música se centra más en el conflicto humano, acompañando a la protagonista principal, Carmen, en su evolución como persona y como profesional. Llegamos a una especie de catarsis final con la potentísima lírica del cello junto al piano, constituyendo este un punto climático de la película cuando Carmen, digamos simbólicamente, tiene que dejarse llevar por la naturaleza del mar. Aí teñamos ese traballo de filosofía. Faltaría máis. Atedes en Amazon Prime, se a queres ver. É unha temática, ademais, que está moi en relación co que estaba falando do accesible da música, que ahora calquera persoa con un par de ferramentas de software pode crear música, non crea, xenera. Fala moitísimo porque isto é unha inteligencia artificial que se mete no sistema judicial. Hai un conflicto grave porque ten as súas partes positivas, como que alixera os procesos burocráticos, pero tamén dá forma a unhas sentencias que os xuíces consideran para conceder, por exemplo, a liberdade de ingreso. Entón, é un conflicto ético moral moi interesante, é realidade, non é ciencia ficción, porque isto xa está, se poñedes en Google Justicia Artificial, vai aparecer contido do Ministerio de Justicia, onde falan de integración das inteligencias artificiales, o que é unha habilidade inmediata. Claro, ademais o tema este da inteligencia artificial no mundo da música, a verdade é que vos ten aí en jaque, Hai medo de que poida acabar desaparecendo a figura de compositor ante estas novas tecnoloxías, porque visto como vamos, non sei se vai chegar un momento no que non va a facer falta máquinas. Pois na produción dame un pouco de medo, porque hai xente que está subindo covers con voces de, que sei, Quevedo, Badial, están facendo EPs, discos con esas voces, e dille a unha máquina quero esta canción con esta letra, que sea de reggaetón, urbano, ou que sexa, non ten que facer nada esa persona, estánse lucrando de música que está feita por IA, e non ten nada de traballo detrás. Entón, o meu traballo, por así decirlo, sacarlo do medio, a mí como productora sacarme do medio e poñer un ordenador que así fai unha canción. Entón, a mí interésame moito, antes, volvendo ao tema do papel da muller na música, sobre todo por as dúas, a día de hoxe, que sempre nos enchemos a boca de dicir ai, grandes cantantes, Rosalía, Beyoncé, mira como sí que hai mulleres no mundo da música, pero en cambio, miras para atrás, todo o que hai detrás, o que apuntaba antes Sofía, un mundo totalmente masculino. Non sei, Sara, ti, aparte de algún concepto iso, que non se dirixían directamente a ti, non sei se vixe alguna outra experiencia na que, incluso pola tua idade, porque es moi nova. Sí, a partir de niña, por nova, e ti sabes facer o meu traballo, como non vou saber onde vai este cable, ou hai veces que sí que por esos prejuicios deles mesmos, logo na miña clase a única muller é como falo e todo o mundo cala a boca como se non, quen falou? Os profesores hai veces que tamén sinto-me un pouco de menos en algúns aspectos, pero bueno, hai veces que hai que falar máis alto, berrar máis, hai que isto meu, e ao final o traballo vese o que vale, totalmente. Sí. Que este é un debate complicado. Estaba pensando agora mesmo nos referentes de antes, de toda a música máis pop, rock, de os estilos. Para mí non está ao mesmo nivel de comparación unha Patti Smith, unha Janis Joplin que Rosalía, ou Beyoncé. O sea, falando do que fan no escenario, de como van vestidas, de como erotizan a figura femenina, todo o contrario de Janis Joplin, que é puro talento, ou Patti Smith, sabes? Que quizáis, se botamos un pouco para atrás demasiado, temos referentes máis sólidos na miña perspectiva.
Bueno, no mundo da música, a mí o que me chama tamén a atención de que iso, falabas de un espectáculo, por exemplo, como fai Rosalía, de que se valora desde como vai vestida ata como mira, como vai maquillada e demais. Iso a mellor a Quevedo non lle pasa. Non. Con estar no escenario E xa está, pode ir de pijama que lle dá exactamente igual, non? A verdade é que é unha pena que o talento, non, que por riba teñas que adornalo así e que ao final o que ti faz, bueno, pues quede un pouco en segundo plano e que a xente se fixe máis, por exemplo, nunha estrena de cine, non? Da igual que unha me vaya sempre de traxe, por moi mal actor que seña, en cambio unha superactriz que sexa maravillosa, un exemplo Meryl Streep, sempre van valorar, pois leva un vestido desta marca en lugar da súa actuación. No mundo da música tamén lamentablemente pasan ese tipo de cousas que prevalece o tema físico, o que fallaba eu de antes de que a mellor o edadismo, unha imaxe física, non, que tamén é moi que se valora moitísimo máis a mellor que a creatividade, por lo menos a día de hoxe. Marita, non sei como vesti neste caso, porque claro, agora o mundo da imaxe marca moitísimo, máis que talento. Bueno, aquí vivimos un mundo de imaxe. Un mundo de imaxe, sí. Pero bueno, esto de utilizar a muller como reclamo, eso está por todas partes, ¿eh? Sí, eso pasa en todos os campos. Está por todas partes, vamos. É sair á rúa, mirar as paradas de buses, os anuncios que ves por todas partes. O reclamo, e non lo quitamos de encima. Pero bueno... Hai que seguir traballando, ¿no? E se está aí por algo, quero dicir, as cousas, xa sabemos que está mal, vamos, eso estamos todos de acordo, pero por que está aí? É porque mesmo nos pasa desapercibido no sentido de que, como é habitual, é como vas pola rúa e hai ruidos de coches, que son desagradables, porque a ninguén lle agrada que haxa ruidos, pero xa é como algo que o damos como normal ou inevitable. E entonces esta decoración urbana, tamén por reclamo, utilizar a muller como reclamo, non solamente a muller ás veces, e xa o damos como normal, ni nos paramos a reflexionar. Por qué? Pois eso requiere un análisis así un pouco demorado, pero se ve que funciona e se ve que está permitido. É como, vamos a ver, o goberno, eu, un caso, non vou falar de política para nada. O goberno leva por 2 veces, se a miña memoria non me falla, que prohibiu as chamadas publicitarias por teléfono. Bueno, non sei vos, pero a min chamanme todos os días 3-4 veces. E xa están prohibidas por 2 veces. Pois algo está fallando. Igual que hai unha legislación que, digamos, que protexe a muller e se sigue utilizando a súa imaxe como reclamo, algo está fallando. Algo está fallando. As nenas teñen o mesmo dereito que os nenos a estudiar composición, pero se matriculan máis nenos. Ese é o feito. Algo está fallando. Claro, hai que ir máis ao fondo. Isto queda no aire, eu non vou contestar a que preguntas. Pero, que podemos facer? Algo está fallando, claro. Que hai que facer? Pois a ver... Que podemos facer? A ver, aí estamos. Claro, porque vosotras sodes todo un exemplo sen referentes, porque era o que falamos, faltan referentes. Pero vamos a ver, son preguntas que a súa resposta non a teño. Porque eu non a teño, non sei, se hai aquí alguén que a teña, por favor, que a comunique, gracias. Porque simplemente é unha reflexión, o sea, de que hai algo aí que todavía, o sea, con todas, insisto, como das chamadas telefónicas, é a segunda vez que o goberno proíbe as chamadas telefónicas. Pois nada, taca, siguen aí fastidiando. Como é posible? Como é posible? E isto igual.
Pero, bueno, eu considero que sí, que é verdade que faltan outras políticas e demais, pero tamén é moi necesario, pois iso, facer visible que faltan, porque temos que ser conscientes de que faltan ese tipo de cousas, pois precisamente para mañalo. Pouquiño a pouco, que todos os pasos son moi necesarios, ou mellor son pequeniños, pero tamén hai que ser consciente, eu non sei que opinades vosotras, de que son necesarios. É unha cuestión totalmente educacional. Cambiar a estrutura da sociedade é unha tarefa realmente complexa, non? Non vamos facer desde aquí. Non, pero bueno, en pouco tempo fixemos, non? O sea, estamos falando de que eu lembro ver estes vídeos que saen agora que están de moda nos reels de Instagram, que sacan cortes de entrevistas nas rúas fai 50 anos e preguntaban as mulleres se o marido lles pegaba, e así, non íamos facer tal. En 50, 60 anos, o sea, eu penso nas miñas tías máis maiores de 70 anos, a infancia que tiveron as mulleres é inmensamente, radicalmente distinta a que tivemos nós. O sea, pódense facer cousas poucas, pero, o sea, cambiar estamos cambiando. Pero eu penso que todavía hai cousas que teñen que cambiar porque hai residuos, hai ideoloxías, hai culturas, nós somos mulleres privilexiadas dentro do contexto global, non estamos falando de mulleres en Etiopía ou mulleres en Arabia Saudí, que eso sí que é unha discriminación horrorosa, non? O sea, estamos falando sempre desde o foco occidental, cando nas sociedades máis orientais falar disto xa é imposible, non? Entón, nós si fixemos algo, pero temos que tamén ampliar o foco e pensar máis globalmente tamén nese sentido. Totalmente de acordo coa tua opinión, Sofía. Ademais, quería apuntar unha cousa, porque claro, xa se nos está indo un poquinho as horas, queríamos escutar un poquinho tamén do traballo de Antes de irnos, tamén nos queda pendente a actuación de Elsa, quedamos un poquinho todas outras cousiñas máis. Apuntar un tema, porque claro, falábamos dese escrutinio que sempre estamos acostumadas as mulleres, que sempre temos que estar demostrando unhas cousas máis, e ademais desa sobrecualificación. Iso é agotador. Non sei como vedes vosotras, sempre hai que estar demostrando que somos, que valemos para isto, non? Sempre, continuamente. Iso acaba, non sei que vos parece, Elsa, neste caso, en plan, pois mira, ter que gañar o posto todos os días, non? Iso a un home non lle pasa. Xa polo simple feito de nacer home, quero dicir, xa non é por algo que sea polo teu valor ou polo teu traballo, é como injusto, non? O sea, o feito de, non sei, esas diferencias, pero bueno, tamén teño unha visión optimista do futuro, de verdad. O sea, sobre todo vexo a miña nena que, o sea, eu por exemplo, sí que me dou conta de que non era moi consciente de moitas cousas, e vexo que agora o cambio que hai con esta xeración é enorme, e teño, o sea, vexo como un futuro moi optimista con isto. Penso que hai moitísimo traballo por facer, pero que creo que o pouco a pouco que se fai cada día, que podemos cada un con pequenas cousas, ou pequenas reflexións, cambios de hábitos que temos interiorizados e que facemos, que se vai notar moito dentro dos anos. Penso que, bueno, que a situación igual que cambiou seguirá cambiando. Teño a idea optimista de que, ainda que queda moito por facer, sí que se están conseguindo cousas. Sara, no teu caso tamén, cando agora que estás estudando, tens que sempre demostrar un pouquinho máis que os teus compañeros, simplemente por ser máis rapaz. Era o que decías ti, pois teño que hablar un pouco máis alto. Sí, hai veces que sí, ahora xa estou en segundo, xa saben como son, saben que son cabezona e que curro moitísimo, pero ao principio de curso a mi madre me conocía como, ademais eu son caladiña e tal, facíanme de menos, e ata que non empezamos a presentar os nosos proxectos, veían que funcionaba e que traballaba e que curraba e que non sei que, non se me valorou en ningún momento. Eu ia preguntar, se credes que por ser mulleres en alguna ocasión, non é que vos ninguneara, pero que sí que vos marcaron certos erros, por exemplo, na composición, que a un home non lle dirían? Sí, a mí, comentarios paternalistas, actitudes, sobre todo, pero esa situación moitísimo, sen dúbida, hai situacións nas que me vin que dixen isto non, esta situación non sería así se eu fora un home, en esta mesma posición. A mí eso sí me aconteceu. Bueno, eu insisto que imos para atrás, porque de verdad,
que a min eso non me pasou. Pero mellor que tamén depende do carácter de cada un, non? Ti como unha muller con carácter... No. Un carácter unha porra. Unha porra porque os meus tempos eran, digamos, verás, ali non se movía ninguén. Entonces, chitón, e ti, o que mandaran e fora. Pero, bueno, é que estas cousas, eu non me sentín un trato paternalista ni moito menos, o sea, para nada, igual que os outros, e tiven profesores e profesoras, tiven vos profesores, digamos, inxustos, profesores maravillosos, etcétera, pero que eran café con leche para todos. Eu non me sentín discriminada, nin para ben, nin para mal. E cando había un que era un máis revirado, digamos, algún profesor, ali foi un café con leche para todos. Para lo malo e para lo bueno. Así que, de verdad, que estou flipando bastante con isto que escoito. A verdade é que sí que chama a atención neste caso, porque eu, a verdade, viña coa idea de, bueno, pois, Margarita vai nos presentar unha sociedade na que, cando ela estudiaba, eran 3 rapazas e 20 homes, e resulta que... Era que unha sociedade cavernícola, pois non. Eu viña con ese prejuizo, a verdade é os meus compañeiros, homes, cando nos estudios, digamos, da rama máis de composición, non? É que xamais tiven un problema con eles, xamais, e sempre me trataron ben. É que flipante, eu flipo como estou escuitando de que, claro, de que si, como era nena e tal, me facían de menos ou de máis. Non, en absoluto. Por eso digo que non eran tempos feministas para nada, Entonces, ou imos para atrás ou non sei o que está pasando. Disculpa, Margarita, me gustaría saber en que anos estudiaches no Conservatorio de Música? En que anos? Aos finais dos anos 70, xa non me acordo. Claro, eu podo entender que a mellor esa situación era fruto da dictadura e da represión. Naquela época supoño que non se movería, pero ni el apuntador, por decirlo de alguma maneira. E eu alegrome que ti non sentiras esa sensación, ni houbera desigualdade, porque ao fin e ao cabo, a mellor te permitiu, isto xa me dirás ti, pois vivir a música ou os estudios con plenitude, non? Porque me parece que as persoas que vos habitades a música é algo tan especial para vos e o que os sentides, e que non só é querer estudiar música, é un sentimento. Eu percibo que pode ser un sentimento. E despois, a mellor a realidade das rapazas máis novas, que estamos nunha época totalmente diferente, e eu son do ano 68 e me tocou vivir e estudiar na escola en momentos de dictadura e despois cando rematou, por decirlo de alguna maneira. E nos anos 80, que foi unha época moi complicada, e había femenino, masculino, o sea, eu teño a sensación que o que eu viví, evidentemente as xeracións seguintes tiveron outra percepción totalmente diferente. E esa sensación de sentirnos discriminadas, eu o sentí máis adiante. Non o sentí precisamente a mellor tanto no bacharelato, sino que foi posterior. Entonces, que pode ter que ver con unha evolución na sociedade onde todos nos podemos expresar de forma diferente, pues posiblemente. Non o sei, isto é unha reflexión que eu fago aquí agora. Eu un pouco, porque eu cando escoito, o sea, intento tamén abstraerme na miña época de estudiante, que evidentemente non estudiei nada coa música. Estudiei algo que ten que ver coas emocións, entonces tamén o vivir, o sentir, como nos sentíamos, ou que emoción sentimos en determinada época da nosa vida, pois está aí. Entonces, eu valido o teu sentir e valido o sentir de todas as que estades aquí. Me parece moi importante tamén compartir. Sí, por suposto. Eu que dicía, o que apuntaba ao principio, eu viña a este debate con un pouco de idea de que chama moita atención. Non me refiro a iso, pero sí que me chamou moita atención que
o sea, ao contrapunto, eu pensei que iba a ser totalmente ao revés, é dicir, que me ibas contar iso, que, bueno, pois na miña época... Non terrible, pero sí que chamou moitísimo a atención. Eu non sei se neste caso as compañeiras tamén lle chamou moitísimo... Tamén vos chama a atención, non? Que pensabas que mellor na época de Margarita, pois, a presenza da muller era moito menor. Non, penso que simplemente unha percepción válida contra calquera, pois tivo sorte de non vivir esa situación, ademais, ou igual, eu que sei, se percataba así que era desa consciencia feminista da época, que tamén pode ser como moitas outras mulleres, pero non, quero dicir, é perfectamente posible que ela vivira iso, é totalmente natural. Outras mulleres non tivemos a mesma sorte, e xa está, pasa nada. Sí, bueno, para iso estamos aquí, non? Oxe, para poñer todas as posicións en común, non? Cada unha. Sí, claro. Tamén hai cuestións que dependen moito da persoa. Depende moito da persoa, quero dicir, igual eu tuve sorte. Non sei, e ti tiveches peor sorte polo visto. Non sei. Eu tamén non é tema de sorte, senón iso do que nos envolvía a nivel educativo naquela época, porque eu tampouco, a ver, non son tampouco moi maiores, son dos anos 80, e tamén a percepción, por exemplo, que tiña naquela época, eu teño mi irmán maior, e de que había certas cousas que se lle permitían que a mí non por ser muller, ou que tiña certas obrigas ou certas cousas que facer que a él non se lle obrigaban neste caso. Entonces tamén pode depender incluso do que vivimos nas nosas propias casas. Eu creo que tamén no mundo dos estudos, en calquera carreira, falamos de música, falamos de outros campos, que tamén puido ser un poquinho así, pero bueno, esa é a miña percepción persoal. Quería falar, antes de que nos marchemos, porque nos quedan iso dúas peciñas musicais, poñer en valor tamén o traballo de Sara, que nos estivo aquí poñendo unha peza musical mientras que estaba desentrando, tomando asento. Sara, contanos un pouquiño en que consiste o teu traballo para os que non sabemos o que é iso de producir, e non sei se temos aí unha pequena peciña túa, se nos podes poñer un pouquiño, nos explicas un pouquiño en que consiste, porque claro, era o que falábamos antes, agora mesmo hai tantos programas que nos poden facer unha canción que non quere dicir que sexa ninguna boa canción, ni que teña moitísimo traballo detrás. Juanjo. Sara, acende o... Sí, Pois imos escoitar un pouquiño do traballo de Sara, se nos queres tamén facer unha pequeniña explicación. Sí, a ver, basicamente fago música desde cero. O que máis fago é compoñer, facer, gravar voces para compañeiros, compañeiras, amigos, amigas. Pois teño varios proxectos, a ver se se ve por aí. Quería enseñar un pouco o proceso, bueno, non o proceso, pero como o proxecto final, xa que, bueno, poñer un audio sin voces de nada, coller a lo de YouTube, sabes? Entón quería enseñar un pouquiño, non sei se se ve ben, e non sei se se oye tamén. Sí, a ver. Isto basicamente sale de un traballo de clase, unha pequena maqueta. Bueno, aquí podedes ver, casi hai un pouco de programación, casi non hai notas musicales como tal, son todo líneas que ao final isto son notas musicais, solo que están en formato así máis de ordenador. Bueno, vou dar ao play e escoitar. Subimos o volumen, por favor. Non sei se eu aquí. Hace días que dejé de sentirte por mi piel. Todo o contrario, que vamos falando de Se siente bien, no sé por qué. Al final lo entendí, ya no hay nada más que hacer. No sé si no te quiero ver. No sé qué hacer si volver a caer. Y ahora dices que no quieres, pero que no te atreves. Y ahora digo que no quiero, baby, no te desesperes. Cada uno es un
damos un aplauso de impresionante traballo que fai Sara. Antes de despedirnos, quedábamos aí un tema con respecto a este proxecto que nos presentaba Sara. Quería sacar aquí un pequeno tema. Estamos case chegando ao verán, agora chegan moitísimos festivais. Claro, presencia de mulleres, a mellor en cartel, como cabeza de cartel e todas estas cosas, sí, pero de aí para atrás hai que tirar toda a paridade tamén para neste tipo de eventos. Eu, de momento, todos, xa falaba antes, técnicos de sonido, técnicos de luces, todos os que encontrei en festivais, en salas de concertos, foron homes. Sí que artistas hai moitísimas mulleres, non sei se de cabeza de cartel como tal, pero é un traballo que hai moitos homes e hai que cambiarlo. Esta pregunta é sin resposta, non? Porque non hai... Pero, non sei, é curioso que só haya homes e que non podo responder tampouco a iso. Bueno, pois non sei se nos queda alguna pregunta máis por parte do público por aí polo tinteiro, alguna apreciación máis que nos queira. Maca. Só quería fazer unha apreciación respecto que dixo, creo que dixo Cestiso, cando que aquí tenían que estar os homens, pois eu penso que hoxe non. Penso e sinto que hoxe non, porque se estiveran os homes e houbera paridade, dúas de vos non poderías estar aquí e eu estou encantada de coñecervos, de coñecer a vosa trayectoria, de todas as vosas contribucións no oído da música e creo que independentemente de que, bueno, pues o mes de marzo, supongo 8 de marzo, as actividades en marca dentro desa programación, reivindicar, porque todas as falades das diferentes desigualdades que sentides, pues ten que haber espacios para que vos podades falar do que sentides, independentemente da vosa, do que vos tocou vivir, e polo menos visibilizarvos e que os podamos coñecer, porque non todas, ainda que reivindiquemos ou estemos loitando por a igualdade, non todas nos coñecemos a todas. Eu estou encantada de coñecernos. E gracias ao Conservatorio e a Consellería de Educación e a Radio Televisión Local por organizar este acto. Ten explicación, ten trasfondo. A mí chamame moitísimo de proxectos feministas rollo 8M, estou cansa. Sinceramente, moitísimas veces eu teño ganas de competir contra homens. De verdade, quero competir contra eles, quero debatir. Moitas veces atopeime en situacións ridículas. Porque forzábase que nese espazo, por ser muller, entra de todo, a veces no feminismo. Este é outro debate... Claro, que eu entendo que disto. Que é un pouco como que xa temos que abrazar calquera tipo de causa, e non é así tampouco. Entón, eu quero amosar a miña valía frente ás dificultades tamén moitas veces. Entón, sei que é un tema peliagudo, que ten esa perspectiva que dís, pero eu xa creo que charlas como estas deben ir desaparecendo pouco a pouco. Vale, para lograr esa igualdade real. Pero polo menos estar estas e estar as outras. Sí, eu penso que sí. Porque incluso, por exemplo, cando se conmemora o Día Internacional da Muller e da Ciencia, que é o 11 de febreiro, e determinadas administracións superiores e o papel da muller na ciencia están todos homes, eu creo que temos que seguir pelexando. E eu entendo a túa perspectiva e posiblemente en outros momentos o comparto. Pero tamén as mulleres necesitamos coñecerlos. E creo que estos espacios nos permiten coñecerlos. Bueno, pues hai que aquí queda esta valoración. Eu hoxe que non vou quedar é co inmenso placer de coñecer as tascas de mulleres que eu non tiña o gusto de coñeceras, bueno, xa así, porque temos acabado moitas veces no conservatorio, a verdade, era a única que tiña así alguna referencia, un placer coñecervos a todas neste escenario e nos que veñan. Creo que para vosotros, así que convido a que se suban a este escenario, neste caso, as concelleras Tania Pardo e Elena Tenreiro, se fan un favor.
Bueno, eu quería primeiro dar as gracias ao equipo directivo do Conservatorio Municipal de As Pontes por organizar esta xornada, esta charla coloquio. O objetivo dun conservatorio de música, neste caso que temos aquí As Pontes, para mí, como responsable tamén a nivel municipal, non é solo a educación musical. Como ben decía Margarita, os nosos fillos e fillas, además é que me incluo, son a nai tamén, dentro desas familias sacrificadas, que nos implicamos de taxistas, un pouco máis, porque hasta aí podemos chegar, polo menos eu, nesa axuda na formación musical. Decía que, ademais da formación musical, o conservatorio ten que ofrecer, que temos a obriga de ofrecer unha coeducación, unha educación en igualdade, porque pasan moitas horas ali. Entón, sabemos que non existen moitos referentes na hora de, digamos, xa na base dos estudos. Eu sei que todo o equipo está facendo un esforzo para que no día a día existan esas mulleres compositoras que toquen esas pezas, que se fale delas, que o alumnado, tanto os nenos como as nenas, pero as nenas digan, eu tamén podo chegar, non só son referentes masculinos, hai referentes femininos. E de aí sale un pouco tamén a idea de facer hoxe esta charla coloquio, de que temos referentes, mulleres, profesionais da música, das Pontes ou relacionadas en algún momento coa vida musical ou coa enseñanza no Conservatorio das Pontes. Ese é o objetivo de hoxe, poder ver como cada unha delas amosa a súa profesionalidade, como está a pelexar. E digo pelexar porque sí que en moitas, o acabades de poñer de manifesto, existe ese teito de cristal, non o mellor a hora de acceder aos estudos, porque son a obriga, por suposto, que temos as administracións de ofrecer unha educación igualitaria, pero chegado a diversos estadios dentro do mundo profesional é máis difícil. Vos sodes unhas referentes en canto ao traballo que facedes. Ese é o objetivo de hoxe, de que vexan ao público que hoxe nos acompaña, que lles dou as gracias tamén, e damos as gracias por acompañarnos hoxe, de que sí que existen mulleres profesionais que están pelexando por ocupar o sitio que merecen como profesionais, e que hai que axudar a que ocupen, non poñer barreiras, que o seu mero traballo e o esforzo, porque además é doble en moitos casos, como decía Elsa, cando existe tamén unha situación que tes uns fillos que a conciliación é moi complicada, entón é un doble esforzo. Entón, que é o que temos que poñer en valor? Que claro que sí, que somos profesionais, pero que nos deixen seno, que non nos poñan trabas, O demais xa está gañado. Eu, a verdad, é que estou encantadísima de escoitarvos, e de coñecervos nesta faceta, de charla coloquio, que sei que non é nada sinxelo, é unha temática que non é sinxela, falamos de profesionais da música, pero falamos de igualdade. Entón, estou de acordo que existen, o mellor, outros modelos de debates, de coloquios, pero non. Hoxe toca falar de vos como referentes. Queremos darvos as grazas, esperamos contar con vos. Vou a tirar as orellas, que me toca tamén, claro, aquí falta moito alumnado, é difícil. Tamén pido disculpas ao mellor pola parte que nos toca mover, sabedes que é difícil mover a veces a xente, aos alumnos e as alumnas, xa a veces as propias audicións e concertos, verdad? Miro para o equipo directivo e para estes temas. Entón, vou a lanzar unha proposta de repetir, algo así, no propio conservatorio, porque ali os temos cautivos, dali non saben. Nos van a ter que... Non, a ver, é unha obriga que están ali, pero sei que van a disfrutar moito,
e que disfrutaría moitísimo xe de escoitarlos. Entón, os lanzo o guante para que veñades. Pensé que vayan a xogar fora. No. Digo a vos, que vos coñezan a vos. Fora, que non teñen tempo en todas as semanas xogando rápido. Non nos castigues con eso. Non é un castigo. É un castigo, as que estades aquí que falen. Agora vai que sí, non. Un aplauso, moitísimas gracias. Será posible? Que vayan a xogar fora, en un momento que teñen. No, o problema é que non está xogando fora tamén. Bueno, moitísimas gracias. Un detalliño queremos estar con vos. Moitísimas gracias. O produto local, non? Hai que promocionar. Moitísimas gracias. Bueno, e tamén, por suposto, perdonade, que non lle digan grazas a Erika. Sempre temos a fortuna de contar con ela para, non é a primeira vez que se presta, digamos, a colaborar en actividades que facemos en charlas coloquio, e a verdad que é unha estupenda moderadora. Bueno, para min o foi, e eu creo que tamén hai que recoñecer o traballo que fai estando hoxe aquí e o traballo previo de preparar esta charla coloquio, así que moitas gracias. Sara, o resto é un placer total tervos por aquí, coñeceros e coñecer toda a vosa experiencia consultora e profesional e que nos pensamos máis cosas. Bueno, ahora no, acabamos, Unha cousiña moi breve, porque neste caso imos desfrutar, porque escutámonos a todas en todas as súas obras, quedamos desfrutar de Elsa Pidre, que nos chega, neste caso, coa compañía do seu marido, co seu traballo, co seu ensemble Alentamento, e vou ler o nome da peza que nos vamos a revelar moi rapidamente. Eu teño un ensemble de música antiga, adicámonos á interpretación históricamente informada, o sea, a cousa máis afastada do que las bases, o sea, algo super analóxico. Nos interpretamos música dos séculos XVII e XVIII con instrumentos históricos, con criterios históricamente informados, é dicir, nos vamos aos tratados, os arquivos, buscamos esas fontes, ¿no?, para investigar de que forma podía soar a música, en este caso no período barroco. Tocamos instrumentos, os instrumentos da época, con cordas de tripa, un pouquinho diferentes aos que veredes novos ao conservatorio, son instrumentos, neste caso este violonchelo é un instrumento original do 1780, o violín de Mario é unha réplica tamén dun violín da época, e intentamos pois un pouco recrear de que forma podía escoitarse a música neste momento. Vamos a interpretar uns andamentos moi cortiños de un Ricercar de Giovanni Battista Pulati, un compositor italiano. Esperamos, bueno, que con este fecho que os guste. Moitísimas grazas por compartir esta noite.
facía eu de pequeniña as audicións no conservatorio. Allí, de feito, pensaba, digo, como será chegar? Porque te venían esos recordos, ¿no? Con todos esos nervios, esas audicións que había este escenario inmenso, enorme, ¿no? O sea, esto era a casa do peso, ¡guau! Se chego, digo, jo, que pequena, recordas que tes, non sei, foi super emocionante, non sei, volver a tocar aquí agora, que como, que ben, moitas gracias. Gracias por acompañarnos, gracias por vir, gracias por disfrutar, gracias tamén por compartir as vosas opinións coas vosas convidadas de hoxe e a disfrutar do que queda de sábado.